proxecto que foi a proposta que gañou. Este é un pouco a idea general que presentamos neste día. Basicamente é un edificio que se resolve en dúas plantas, unha planta baixa que recolle prácticamente o grosso do que sería o programa do centro de saúde, o máis diverso, e despois a planta alta que sería xa a zona das consultas que son as máis cotiás, as máis repetitivas, non? Que serían as consultas de medicina xeral. Entón, a idea básica do edificio, a parcela coñecela todos, pretendía ser un edificio representativo, como este tipo de edificios ten que ser, pero ao mesmo tempo que fose acorde un pouco a escala do entorno urbano no que se atopa. Entón, o que se buscou dende todo o momento é que a perspectiva do exterior ao interior do edificio fose unha perspectiva un pouco filtrada para que a xente que este esperando nas salas de espera pois non se sinta un pouco exposta cara ao exterior. De esa maneira xeráronse unha serie de espacios de acceso que permitían pois filtrar un pouco esa imaxe desde o exterior ao interior. E desde o interior o que se buscaba era que a xente que ten que estar esperando nas zonas de espera do centro de saúde pois puidesen ter unha imaxe máis amable posible dese entorno que lle rodea. Desa maneira, este espacio de patio que se pode ver aquí na imaxe busca pois un entorno un pouco acorde co que temos ao redor, cuns árboles, cunha zona vegetal, e ao mesmo tempo desde a planta alta do centro de saúde as partes que quedan máis baixas son como terrazas vegetais, de tal maneira que cando estás desde aquí arriba pois poidas ver ese espacio exterior tamén máis amable e non un simple edificio. Con todo isto que se busca, non só se busca un edificio funcional, que eso de partida ten que cumprilo, senón que sexa ao mesmo tempo sostible. Esas cubertas asardinadas, hoxe en día, que tanto se están empezando a utilizar, o que buscan é que, de alguna maneira, a temperatura ao redor delas tamén se amortigüe, xeneren espacios moito máis amables ecolóxicamente falando, non? Despois, en canto ao programa, o centro de saúde na planta baixa recolle como eses usos máis directos, como poden ser, entrando a man esquerda, a zona de pediatría, que sempre se busca que queden un pouco máis separados do resto do centro de saúde, pois por esa actividade infantil que ten. Teríamos unha actividade que hoxe en día, despois do COVID, introduciuse xa nos centros de saúde, como é a zona de respiratorios, que tamén ten que estar moi próxima á zona de entrada, a parte máis administrativa, a de toma de mostras, unhas zonas como máis de uso cotiá, despois a zona social e a área da muller, non? Que tamén require dun espacio amplo e que nestos centros de saúde que están a un término medio entre xa ser un centro de saúde máis grande e un máis pequeniño, pois require dese espacio da muller.